estamos aquí na Reconquista de Vigo a ver todo o que nos podemos atopar neste día de hoxe e que viñades a disfrutar e pasalo moi ben. Durante a Guerra da Independencia en 1809, os vigueses recuperaron a cidade que nese momento estaba en mans dos franceses. De aí a Reconquista. É a miña primeira vez na Reconquista. Encántame todo o sentimento que aportan os veciños da zona de Vigo. Encántame. Unha homenaxe a todos que loitaron entón pola vila. É unha celebración na que desfrutar de representacións, gastronomía típica e moita música. Hoxe é o segundo día na Reconquista e empezamos cunha sangría e cun choripán. Estamos aquí con el Eva Pandereteira. Que tal, Eva? Como levas o día aquí tocando? Está tarde, uno para con pantalón todavía. Podes tocarnos alguna peza? Estou con eles. E así rematou para min a Reconquista de Vigo. Unha festa que vive na tradición e no corazón da súa xente, que nunca se perde.